Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos. Para mariñeiros nos. Pero xa estás borracho a 6 da mañán, pelexo do carallo. Tiñemos que estar no mar. Mira, pai. Raimundo, poño un café con sal a ese desgraciado que ainda má de levar a ruína. Pinto a botar voto, Joan. Pero mira o que che dixo. Dame a min que non lle vai valer de moito. Porque ese home aquí, dixo xa a verdad, oxe aquí non bebiu nada. E outro bar aberto hasta ahora non o hai. Pero ti non ves que ainda lle dura d'antonte, que non perde un botellón. E os cubatas en vaso de plástico fanse tóxicos e envenenan o estómago. Que morto. Pumo un ajo en mineral sin gas. Que vou a morrer. Rai, chame inmediatamente ao 112 e dille que hai un home que está no bar a piques de morrer. Ese home non bebe auga desde que hai un pilón aos 4 anos. Veña, sangre? Si, sí, si, sí, si, sí, hai que chamar, hai que chamar. Pero antes de chamar deixeme facer unha prova, porque dame a min que este home... A ver, Coviñas, a ver, senta aí ben, ponte ben. Vamos, eso é, solta, solta, así, solta, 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 solta. Quieto, quieto. Non ves? Non me jodes. Ai, me caje nas 7 columnas que aguantan o firmemento. É que non coinciden as palmas, non hai maneira, bicho. Pito... Este pobre home ten a paletilla caída de todo. Ai, Dios mío, Dios mío, Dios mío, Dios mío, que desgracia máis grande nos foi caer. Por comar, sin un ollo ainda se vai. Sin unha perna tamén, que se me apura sin os dous brazos. Pero que paletilla caída. Ai, Dios mío. É que é iso da paletilla para ser tan grave? Non se collerá polo aire. Pero ti de onde carallo és? De que parte da montaña que estes? De logo, canta ignorancia. De logo non sabes que é que che cae a paletilla. Os 3 males que máis daño fixaron a Galicia foron por este orden. O aire do difunto, a traidora e a caída da paletilla. A paletilla é un oso que está no estómago. É o que lle cae. Nin ten gana de comer, nin de dormir, nin de facer nada. Parece un morto que respira. Como está este pobre diabo? Pero Pinto, non te preocupes. Non hai mal que non teña cura. Mira ti, teña aquí o contacto dunha muller que dixo xa verdad. Non hai meija como ela para estas cousas. A ver, María Soliña, tarot e quiromancia. Especialidade en saca meijallo, mal de ollo, ramo cativo, caída de peletilla. Petas. Servicio 24 horas a domicilio, excepto domingos de feira normal. E diz que é boa? Que si é boa, Pinto, que si é boa. Mira para mim. Ti sabes ben que a minhas moças nunca me duraron máis de 2 horas. Pois chamei esta muller, dou-me un remedio aí. É collín compañeira, meu, a miña dá, collín compañeira. A modo, daquela podese creer que é boa. Ímola chamar inmediatamente. Dale, dale. Hola. Encantada. Ai, al miña de Dios. Pero que mande energía negativa irradias. Senta, senta que me vou cambiar e empezamos loxo. Perdone, señora, pero o enfermo é aquel. Me cajo un satanás del baile. A ver se me foi pejar algo. Cosas peores se viron. Te tranquilo, Pinto, te tranquilo que te haces en boas más. Vamos ver. Este caso é bastante complicado porque efectivamente este paciente teña a paletilla caída. Eu ben yo vin, según entré na taberna. Entón, o que podemos facer, se vos deixades aconsellar, é o seguinte. Neste momento, estamos ofertando unha tarifa plana de limpieza e prevención do mal dos defuntos. Ten unha duración de 5 anos e unha garantía de 9 meses. Porque... vexo eu ulo aquí unha grande infección de aire de defunto. Fálteme Dios, non desea aberta a porta do frigorífico. Estiveste últimamente en algún enterro? Ai, non. Enterro non vamos a ningún. Os velores vamos a todos. Ves, se eu cho dicía. Daquela, eu propoño que collades o combo 3. Isto é,
Súbolle a paletilla. Quito vos aos dous ese aire de defunto. E gratis, gratis, unha misa con 4 curas a intención das ánimas do purgatorio que en paz descansen na capela de San Pancracio. O que sea, non imos reparar en gastos. Non te preocupes, coviñas, que eu por ti dou o sangre. Esta tarifa ten unha oferta, así que todo vos sairía por 100 euritos. Joder, aí non tens nada máis barato? Aproveita, Pito, que un ofertón deste non encontras en ningún lado, eh? Únicamente que queira leválo ao hospital da Seguridade Social. Veña, veña, aí van os pobres. Toma 100 euros. Quitei onte especial a máquina e ven vertilos no bingo. Pero un amigo é un amigo. Imos logo empezar. Paletilla, espiñela de Coviñas, volvan ao seu lugar. Como santiños o altar e as ondiñas o mar. Pola gracia de Deus e da Virxe María, cun Padre Nuestro e un Ave María. Fora, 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 fux, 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 fux. Quen é? Buena curandio. Parece que mellora que se puxa a cantar. Ay, que foi? Este home está posuído. En 2 semanas morrerá se non se lle fai nada. Me cajo en mi carrer. Ahora que abre a vede de Zuntole. Por 100 euros máis, eu arriesgaríame a botarlle fora todo eso do corpo. 100 euros. Pero que sepas que tamén eu estou arriscando a vida, eh? E de onde sacou 100 euros? A logo Coviñas non foi a misa o domingo pasado. Hostia, ahora que o dís. A ver canto lo bates da caixa das ánimas. €51,25. Eu por iso nin entro en trance. Como non che valgan os 51,25, mais este anillo de ouro blanco, este saquei no eu dun tesouro dun barco inglés. Mira se será antigo, que ainda non sabían escribir. Bueno, fareicho o favor. Cal foi o último velorio que fostes? O de Toribio dos Tercios. Oh, eu ben o coñecía. A ese señor gustáballe moito caldo. Ai, sí. Raimondo, vai a traer da cociña unha cunca de caldo. Bom. Anda. Imos a poñer diante dos fusiños. E con isto espírito non se vai a poder aguantar dentro do corpo. Eso dará resultado. Enojo. Non saín as lombrijas do corpo, poñendo o ollo do cu, perdoando a cara dos presentes, en riba dunha taza de leite. Cheia, ar! Buena curanda. Por los 7 puñales da dolorosa. Isto é demasiado. Nunca tal cousa vin. Muller, a que se pase de baile inventou, non é? Pero que dis, pobre home? Isto é o baile de Satanás. Ai, meu Deus. Aquí hai vodú. Dixoche que isto vale moito arreglalo. E para que sepas, peligra a vida dos dous. Os cartos non teño. O único que me queda é esta cinta de franzapa. O mala chalana, pero ese nin tocale. Ainda prefiero que morramos los dous. Total, algún día hai que morrer. Ti as parvo. Nin que nunca me viras borracho. Tiñaste que ver, ó. Tabas moi mal.
Eu asustei-me... Estaba moi mal, estaba. Ahora sí que estamos mal. Sin cartos, sin nasas, sin a cadena de ouro, sin as tres galiñas, sin o reloj omega que me regalou meu pai. Ainda por riba, sin chalá. Cala a boca que se me está ocurrindo unha idea para recuperar todo. Donde carallo vas con esa bata toda cheia de lamparo? Non a pudetes lavar un pouco? Tías parvo, así notase que traballamos. Ímonos forrar. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros dos, para mariñeiros dos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos. Para mariñeiros nos.